Os premios Atlante pechan a súa 12ª edición como os máis internacionais. A exposición das obras contará con grabados chegados de moitos países, dende a Argentina ata Bulgaria. A 12ª edición dos premios Atlante chegou ao seu fin o sábado coa entrega de premios. Nun ano marcado pola COVID, a internacionalización do galardón quedou patente. O acto, que foi aberto pola soprano Esperanza Mara, serviu para reafirmar a intención do Museo do Gravado de seguir medrando. Son anos difíciles para todos por mor da pandemia e tamén o foro para o museo. Malia iso, o Premio Atlante continuou e segue a ser unha semente de calidade, creatividade e participación. Sí, participación, porque dende a súa creación en 2009, máis de 5.000 artistas de todo o mundo concorreron a este Premio Atlante, amosando estilo e técnicas variadas en evolución constante na que conviven dende a clásica auga forte, a xilografía, coas técnicas dixitais máis avanzadas. E, ademais, a internalización do premio continúa, e así este ano chegamos a países como Canadá, Israel, Polonia, Rusia, India, mais tamén a Galicia. Rodríguez sinalou que a exposición contará con gravados chegados de Argentina, Italia, Bulgaria, Francia, México ou Cuba. A posta en marcha da Escola Taller será tamén un paso importante cara ao futuro do museo, que xa conta cun certame internacional consolidado. 12 años que son importantes en la vida desta casa, que va a cumplir 20. Era un sueño que teníamos y que hemos logrado realizar y que hoy en día, para orgullo de todos, orgullo de Galicia, de Ribeira, evidentemente es un premio, como se ha visto en las citas que ha hecho Pastor, es un premio de carácter internacional. Un premio, además, que tiene un mérito de que, a pesar de la pandemia, ha logrado mantenerse. No hemos suspendido el premio, ha seguido adelante y eso es un ejemplo pues de tenacidad. Es un ejemplo de creer que la vida debe seguir a pesar de las pandemias, a pesar de los conflictos, porque el arte debe estar por encima, muy por encima de esas circunstancias que a veces pues nos arrasan y nos crean una forma de vivir diferente. Vamos a falar dun certame, dun evento xa moi consolidado, un evento consolidado grazas ao bon facer de todas e todas, e evidentemente aquí hai que facer mención especial a Pastor e máis ao seu equipo por levar adiante desta forma pois este evento e máis o museo en xeral. Aínda que estamos nunha pequena aldea de Ribeira, pois o arte pertence aos artistas, os artes, e alá donde nace, alá donde eles creen que deben residir, alá donde eles escollen que deben residir, e evidentemente aquí, en Artes en Ribeira, confluíron todos os astros. Tamén faga extensiva un pouco este recoñecemento ao resto das persoas que se candidataron para este premio, esas máis de 200 persoas de 40 localidades, de 40 países do mundo, que fan deste premio, como xa foi comentado, realmente un premio internacional do gravado desde este proxecto de aquí en Artes, aquí en Ribeira, este proxecto tan singular que sempre o comentamos cando toca facer referencia ao Museo de Artes do gravado de Ribeira, un proxecto singular a nivel galego, a nivel nacional e a nivel internacional. E iso temos que seguir sendo capaces de transmitilo, primeiro para crer neste proxecto e despois para poder espallalo e difundilo suficientemente. Ramiro Carregal entregou a Nuria Pena o Premio Estrela, o que leva o nome do empresario ribeirense. Este premio significa moito para mí. Estou moi feliz. Fai este mes 10 anos que abrín o obradoiro de gravado en Coruña e quen me ha de dicir a mí que o ia celebrar deste xeito tan fermoso. A mín o gravado conquistoume dende o primeiro momento e penso que a maioría da xente que o proba
tamén lle sucede, porque é unha técnica máxica, pero ao mesmo tempo na que hai que pensar, cun tempo diferente que exixe pausa e, ademais, ten unha diversidade de técnicas, de matices, de sutilezas impresionante. A miña obra de Bezo, por suposto, é unha imaxe de Galiza, da nosa belísima Galicia, e representa unha árbore máis pequeniña, rodeada de árbores máis fortes, que, sen embargo, medra e crece e ten anhelo de medrar. Para min tamén pode ser un símbolo do grabado, que aparentemente é unha técnica menor, non é, e, sen embargo, colle forza ao longo do mundo. Con Javier Espósito, Manuel Areo tamén recolleu o seu premio en persoa, aínda que houve outros galardoados que non puderon acudir, pero estiveron presentes a través de videochamada. O presidente da Fundación Museo de Artes, Manuel Ruiz, pechou o acto con agradecementos e felicitacións, mentres que destacaba os logros do museo. Este museo ten moitas patas no seu traballo. Lógicamente, a primeira é conservar ese grandísimo legado que Javier nos deixa, un legado que supera xa as 40.000 obras. Por outra parte, o seguinte é que esas novas exposicións que se fagan ano tras ano en este lugar, pois den a conocer esta parroquia e den a conocer todo o concello. O paso da internacionalización, que lógicamente son estes premios, pero tamén que a nosa obra pois vai salindo por moitos lugares do mundo. Concretamente, ahora vai a ir para Augsburgo. Por outra parte, eu creo que estamos todos inmersos en que, como Javier decía, esa escola do grabado xa non sea solo cursos que de vez en cando se den ou asiduamente se den, senón que sea unha actividade estable para que poda seguir crecendo a afición a algo que foi a primeira expresión cultural da arte como é o grabado. A edición número 13 dos Premios Atlante xa está en marcha. O prazo de presentación de obras está aberto dende o sábado.